Os Axóuxeres. Videoclip. Facemos bourela e saímos tocando ao recreo. Move o teu axóuxere. Facemos bourela e saímos tocando ao recreo. Move o teu axóuxere. Cando o timbre empeza a soar, nada nos pode parar. Sí! Move o teu axóuxere. Move o teu axóuxere. Move o teu axóuxere. Move o teu axóuxere. Move o teu axóuxere e dalle gas. Coa banda da escola a profe volvemos a tola. Move o teu axóuxere. Coa banda da escola a profe volvemos a tola. Move o teu axóuxere. Cando a música empeza a soar, todo comeza a vibrar. Move o teu axóuxere. Move o teu axóuxere. Move o teu axóuxere. Move o teu axóuxere. Move o teu axóuxere e dalle gas. Coa banda da escola a profe volvemos a tola. Move o teu axóuxere. Coa banda da escola a profe volvemos a tola. Move o teu axóuxere. Cando a axóuxere empeza a vibrar. Cando a axóuxere empeza a vibrar, nada nos pode parar. Os Axóuxeres. Escaleira. Imos facer unha escaleira de palabras. A ver se coñecedes o significado de cada unha delas. Empezamos. A. Unha A é a parte do corpo das aves ou dos insectos que lle serve para voar. Téñenas tamén os avións. Engadimoslle unha letra. As. O as pode ser a carta da baralla que leva o número 1 ou tamén alguén que é moi bo facendo algo, como un as do deporte. Poñémoslle outra. Asa. A asa é a parte por onde collemos un obxecto. Por exemplo, a asa dunha maleta. Outra letra máis. Casa. Unha casa é o lugar onde vivimos ou onde viven os demais, como a casa dos avós. Imos pola quinta letra.
Tasca. Unha tasca é o sitio onde se serven bebidas e ás veces tamén comidas. E rematamos cunha palabra de 6 letras. Atasca. Atasca é o presente do verbo atascar, que é o mesmo que obstruir ou atrancar. Abella. A onde irá a lúa nese coche tan bonito? Imoslle preguntar. Hola, Lúa. Hola, Non coñecía ese coche. é o meu coche novo. Que che parece? É moi bonito. E ademais conduces moi ben. Moitas grazas. A min gústame moito conducir, pero ando a modiño. Correr é perigoso. Faz ben. Os coches hai que leválos con moito tino. Vou aparcar. E a onde vas co teu coche novo? Vou comprar uns disfraces para facer unha festa. Unha festa de disfraces. Fala baixiño, que quero darlles unha sorpresa aos nenos. A min encantan as festas de disfraces. A última que fun, disfraceime de home invisible. De home invisible. E como o fixeches? Quedei fora da festa e falaba pola megafonía. Que disfrace máis orixinal. Eu na última festa de disfraces á que fun, vestínme de abella. E os meus amigos regaláballes caramelos de mel. Que idea máis boa, Lúa. E que rica. Queres vir á festa? Encantaríame. Só tens que guardar o segredo e vir disfrazado. Iso está feito. Non llo direi a ninguén. E ademais, repetirei o disfrace de home invisible. É o meu favorito. Estupendo, así vemos, Chu. Ou máis ben non te veremos. É certo, se o disfrace está ben feito non se pode ver. Moi ben, entón quedas invitado á festa secreta de disfraces. E onde vai ser, Lúa? Aínda non o sei. Para a próxima vez que falemos, digo, Chu. Agora teño que marchar. Ata logo, Lúa. E merca uns disfraces ben bonitos. Vale, ata logo.